A Vicepresidencia da Igualdade do Benestar contará no ano 2009 con 546.651.000 euros de orzamento. Isto supón un 10,8% de incremento respecto ao ano 2008. Orzamento distribuído entre as tres secretarías que sustentan e articulan a acción da Vicepresidencia, a Secretaría de Relacións Institucionais, a Secretaría Xeral de Benestar e a Secretaría Xeral de Igualdade. Dende o meu punto de vista, os orzamentos da Vicepresidencia son un bo símbolo do que o Goberno quere para o país ca aprobación dos orzamentos do 2009, porque se articulan baixo dúas premisas básicas que dan sentido ao que agora lles vou a explicar. O convencemento de que canto máis autogoberno teñamos no noso país, máis posibilidades de benestar van a ter os cidadáns galegos, e o convencemento tamén de que sempre, pero especialmente en momentos de crisis como os que vivimos, os que máis protección precisan merecen da atención especial por parte do Goberno. De aí que este Goberno, creo que un dos sinónimos e símbolos evidentes delo é a Vicepresidencia, ten feito e quere aprobar neste Parlamento un orzamento baseado fundamentalmente na política social. Xa no ano 2006 iniciamos en Galiza un considerable esforzo orzamentario en materia de política social que supuxo un aumento do presuposto destinado á mellora da igualdade do benestar dos galegos e das galegas dun 67%, pasando de 327 millóns de euros en 2005 a 547 millóns no ano 2009 neste orzamento que hoxe presentamos. Apostamos por introducir diñeiro no sistema, nomeadamente a través de prestacións e servicios a aquelas persoas con menos recursos. E facémolo convencidos de que este é un mecanismo de inyección e dinamismo na economía que vai contribuir a aumentar o poder adquisitivo, pero tamén o facemos convencidos de que é un mecanismo que garante a equidade na nosa sociedade en momentos difíciles como este. Os orzamentos de 2009 serán tamén a engranaxe orzamentaria que vai a apuntalar o novo modelo de servizos de benestar previsto na Lei Galega de Servizos Sociais. Un modelo público, un modelo nacional e un modelo universal. Así mesmo, as nosas contas supoñen a consolidación definitiva do modelo do Consorcio de Servizos de Igualdade e Benestar como instrumento fundamental para garantir a cohesión social e territorial e a vertebración do país e asegurar os mesmos servizos ao conxunto do territorio. Esta entidade, que conta actualmente con 263 entidades locais adheridas, recibirá nestes orzamentos preto de 40 millóns de euros, un 71% máis que no ano 2008. E isto sin prexuicio de que aumentemos as axudas aos concellos. As axudas aos concellos tanto para o mantemento dos seus centros como para poder financiar as actuacións que lle son propias en competencia exclusiva como é a atención primaria. Estas axudas aos concellos, independentemente do consorcio, pasan de 42 millóns de euros do ano pasado a 52 millóns de euros neste ano 2009 para o que presentamos os orzamentos. A mellora do autogoberno é a articulación básica da estrategia da Secretaría Xeral de Relacións Institucionais. E a actuación da Secretaría en este ano 2009 vai ir destinada precisamente a intentar efectivizar a maior brevedade posible todas as competencias pendentes e que durante este exercicio viñéronse negociando co Goberno Central. En ese sentido, esperamos que antes de que remate este ano, e polo tanto teremos a súa efectivización no 2009, antes de que remate este ano, poda reunirse a Comisión Mixta de Transferencias para proceder ao traspaso da titularidade dos arquivos, bibliotecas e museos xestionados xa pola Xunta,
a xestión de bolsas e axudas ao estudo, o traspaso tamén de determinados bens da Seguridade Social, a titularidade do Castelo de Monterrei e doutros edificios históricos na provincia de Ourense, o saldo da débeda de superficie do Estado con Galiza e a transferencia da competencia para poder coordinar co Estado as actuacións en materia de inspección de traballo. Especialmente significativo porque en momentos de crise corremos un risco máis elevado e acentuado de aumento da precariedade laboral. Acadar estes novos traspasos supón tamén acadar novos recursos para Galiza, porque vai implicar tamén a transferencia de medios económicos adicionais que nos calculamos ascenderán a non menos de 150 millóns de euros. E tamén, dende a Secretaría Xeral de Relacións Institucionais, durante o ano 2009, traballaremos para intentar efectivizar o que ten sido un acordo de consenso deste Parlamento, como foi a proposición de lei para solicitar a transferencia do tráfico e a seguridade viaria. Proposición de lei que estimamos debe de ser tratada, discutida no Congreso dos Diputados durante o ano 2009 e que esperamos que teña finalmente o resultado que esta Cámara unánimemente reclamou. Para todo isto, a Secretaría Xeral de Relacións Institucionais vai estar dotada no vindeiro exercicio de 527.000 euros, que supón un 2,7% máis que no ano 2008. Trátase dun centro directivo con menor orzamento que os demais, pero, como agora acabo de relatar, cun cometido político institucional de grande importancia. Neste momento, levamos realizadas 47.000 valoracións de persoas que así o solicitaran. Supón un 92% das solicitudes presentadas. Desas valoracións realizadas, temos detectado a 29.000 persoas que terían dereito xa a recibir prestacións e a incluírse nos servizos de atención á dependencia. En este momento xa hai 12.000 persoas que están recibindo algún tipo de prestación ou servicios. Vamos a traballar en dous escenarios. Primeiro, por un lado, negociando co Goberno Central que os orzamentos xerais do Estado incluyan unha achega para o noso país que garanza a suficiencia de recursos para satisfacer as nosas necesidades. Nese sentido, teño que comunicarlles que recentemente temos acordado o Goberno do Estado ao traspaso a Galiza de 20 millóns de euros adicionais para o ano 2008. E esas conversacións nos levan a poder afirmar que o traspaso a Galiza no ano 2009 por parte do Estado non debía de ser inferior aos 80 millóns de euros. Ademais deso, e que a colaboración de todos os grupos parlamentares é a intención desta vicepresidencia trasladar ao Goberno do Estado no ámbito do Consello Territorial para a Dependencia unha proposta para establecer un novo sistema de financiación para a dependencia. Unha proposta construtiva, positiva, que pretende dar estabilidade e fiabilidade ao sistema no futuro. Ao lado das persoas dependentes, outro ámbito de actuación importante da Secretaría Xeral de Benestar é a atención ás persoas maiores. Quixemos impulsar, desde a nosa chegada ao Goberno, un novo modelo de atención ás persoas maiores. E a base de consultar e de escoitar, hoxe sabemos todos que un 80% das nosas persoas maiores prefire permanecer atendido no seu domicilio antes que ingresar nunha residencia. E en da vicepresidencia estamos a potenciar os servizos que fagan posible isto. Os nosos orzamentos para este ano así o recollen. Por iso, no ano 2009, vamos continuar a reforzar a rede galega de centros de día. Con esta finalidade, o Consorcio recibirá 8,7 millóns de euros destinados a financiar o mantemento das prazas públicas en centros de día. No que atinxe a colaboración coas corporacións locais, temos consignados máis de 3 millóns de euros para investimentos en equipamentos sociais, os que se van a engadir os fondos correspondentes ao convenio da débeda histórica.
Así, dos 60 millóns comprometidos no seu momento polo Ministerio para saldar a nosa débeda histórica en materia de infraestructura social, corresponden ao ano 2009 unha partida de 15,4 millóns de euros. Ademais desos servizos, estamos mellorando servizos que permitan achegar a todos os cidadáns os servizos e a rede pública. Nese sentido, o Servizo Galego de Transporte Adaptado vai a recibir 15 millóns de euros no ano 2009, o que vai permitir pasar de 44 a 122 vehículos e dos 130 concellos actualmente atendidos por este servizo a ir cubrindo progresivamente a totalidade do país. Así mesmo, temos constituído a Rede Galega de Centros Sociocomunitarios integrada por 43 centros dependentes da Vicepresidencia. Para o funcionamento desta rede e aumentar os programas xa previstos, destinaremos 1,1 millóns de euros no ano 2009. Tamén no ámbito do envellecemento activo, teño que subliñar a importancia non só orzamentaria, sino tamén institucional, dos programas para a autonomía, da promoción e participación social dos nosos maiores ou o programa de xantar na casa, que a finales deste ano atenderá a máis de 1.200 persoas e que se estenderá ao conxunto do país durante os anos 2009 e 2010. En canto ás políticas para as persoas con discapacidade, Galiza tiña un considerable déficit en materia de centros públicos de atención a este colectivo e, polo tanto, tamén un déficit de programas que sirvan para a atención efectiva ás persoas con calquer tipo de discapacidade. Por iso, na Vicepresidencia elaboramos un plan de equipamentos de atención ás persoas con discapacidade intelectual que contempla a construción de 6 novos centros e preto de 600 novas plazas. Este plan conta o vindeiro ano cun orzamento de 12,1 millóns de euros. Tamén está previsto durante o 2009 rematar a construción do Centro Galego de Desenvolvemento Integral para a súa posta en funcionamento xa neste ano. Estará dotado nestes orzamentos de 3,7 millóns de euros. Así mesmo, vanse dedicar 32,9 millóns de euros ao financiamento de plazas concertadas, cun incremento dun 3,45% respecto ao ano 2008. Vamos a continuar tamén co programa do asistente persoal cunha dotación de 650.000 euros. Creo que compre subliñar que no marco do Sistema Galego de Benestar melloramos considerablemente esta prestación. Así, mentras a axuda prevista na Lei de Dependencia ascendía para os asistentes persoais a 812 euros, en Galiza aumentamos esta cuantía ata os 1.300 euros. O desenvolvemento dunha política de inclusión que actúe de dique de protección dos máis vulnerables fronte á crisis forma outra das liñas básicas de actuación da Secretaría Xeral de Benestar e, polo tanto, é un piar do Sistema Galego de Benestar. Vamos a apostar tamén, no 2009, por reforzar a nosa política de rendas mínimas. Deste xeito, aumentamos ata os 22,8 millóns de euros o importe da partida destinada á Risga, ampliando tamén o seu ámbito de acción protectora. Tamén se incrementa a partida dirixida ás axudas de emerxencia social para as que se prevé un crédito de 2,9 millóns de euros. Continuando co compromiso que xa establecimos e efectivizamos en este ano 2008, no ano 2009 tamén vamos a proceder a efectivizar o complemento autonómico para as pensións non contributivas. E, polo tanto, ubicamos nos orzamentos a partida destinada a este fin, dotando con 10 millóns de euros para conseguirmos estabilizar ese complemento autonómico que vai a beneficiar a máis de 51.000 galegos e galegas. Quixera referirme agora, dentro das políticas e estrategias da Secretaría Xeral de Benestar, ás políticas para as menores. Neste ámbito vamos a continuar aplicando o Plano Estratégico da Infancia e Adolescencia, un plan que incide na prevención e que busca reducir o recurso á permanencia en centros, potenciando o acollemento familiar. Algunhas das nosas liñas de actuación o vindeiro ano neste obxectivo serán as seguintes. Primeiro, iniciar a construción do Centro Integral de Menores de Santiago de Compostela, que disporá de servizos de atención, acollida e valoración,
así como dun centro de día especializado na problemática do absentismo escolar. O orzamento previsto para este fin é de 1 millón de euros. Segundo, imos a pôr en marcha tamén equipos de inclusión social específicos para menores, os que vamos a destinar un montante de 1,7 millóns de euros. En terceiro lugar, imos a continuar ca mellora da xestión do acollemento familiar para impulsar a reducción no número de nenos e nenas en atención residencial. E a este fin imos a destinar 3 millóns de euros. E ao mesmo tempo, como cuarta medida, imos pôr en marcha novas infraestructuras especializadas como a unidade de atención a drogodependentes no complexo Montalegre de Ourense. Dende o noso punto de vista e convencemento, investir en igualdade é investir nun país con capacidade para dar pulo a todas as súas potencialidades, o seu capital humano, o seu talento, deixando atrás a tremenda injustiza e desprecio que supón construílo en termos desiguais entre homes e mulleres. Temos que decir que a nosa aposta pola extensión da rede pública de educación infantil e dentro dela do proxecto de Galescolas forma columna vertebral e eixe básico da nosa actuación. O obxectivo é ter máis escolas, pero tamén ter mellores escolas. E para iso vamos a incidir no plan de calidade e mellora pedagóxica como parte dunha planificación global dirixida a situar o noso país nos niveis de excelencia educativa no tramo 03. Paralelamente, imos a insistir nas liñas centradas en facer da corresponsabilidade e da conciliación un espacio compartido ao nivel das empresas, das familias e do conxunto dos asentes sociais. Así, imos destinar 5,8 millóns de euros en diferentes liñas de apoio para promover os recursos de conciliación nas empresas, comprometer os pais nos cuidados dos fillos e das fillas e compensar os maiores custos que supoñen para as familias os primeiros anos dun fillo. No marco do cuarto plan integral de apoio ás familias, vanse reforzar os mecanismos como a mediación familiar gratuita, os puntos de encontro familiar ou os profesionais da educación familiar, unha figura a que se vai dotar de máis capacidades para traballar en rede, a través da colaboración co consorcio na súa xestión. A segunda liña estratégica que facía referencia era reforzar os mecanismos de participación. Para iso, imos pôr en marcha novos contidos do programa Tempos de Mulleres. Imos a seguir a promover o asociacionismo como recurso estratégico central para visibilizar o obxectivo da igualdade e expandir a capacidade de implicación das mulleres nas esferas sociais, políticas, económicas e culturais. E imos diversificar o itinerario de acción da Unidade de Muller e Ciencia de Galicia, un instrumento central para incrementar a presenza das mulleres nos ámbitos científico e tecnolóxico. O terceiro eixe estratégico será impulsar o talento e o emprendemento femenino. Imoslle dar así unha nova dimensión ao programa EMEGA, priorizando o investimento nas liñas de consolidación de proxectos empresariais nunha reorientación demandada polas propias mulleres empresarias. Continuaremos ca xestión da liña de microcréditos para mulleres emprendedoras e, ademais, imos impulsar o xa posto en marcha Centro Galego de Iniciativas Empresariais Innovadoras Femeninas en estreita colaboración coa Consellería de Innovación e Industria. As nosas prioridades para o ano 2009 pasan por continuar a implementar a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero e, polo tanto, completar o conxunto de previsións que nelas establece. Imos insistir na prevención e sensibilización de toda a sociedade frente á violencia de xénero, con contidos de investigación e con contidos de información. Queremos tamén ampliar e mellorar os recursos de apoio, atención e asistencia ás vítimas da violencia a través de diferentes propostas. Así, imos pôr en marcha o Centro de Recuperación Integral, para o que imos dedicar no ano 2009 máis de 300.000 euros, constituído como un centro de referencia que actuará como dispositivo base de coordinación do sistema. No ano 2009 imos destinar tamén preto de 920.000 euros ás liñas de atención psicolóxica ás vítimas e de traballo cos agresores a través do programa Abrámolo Círculo,
e a actuación cos medios de comunicación a través de bolsas de formación para o tratamento informativo da violencia de xénero. Outra das liñas de planificación é reforzar os mecanismos de apoio económico. E teño que decir que considero algo moi importante que nos orzamentos do ano 2009 e en cumprimento da Lei Integral Galega contra a Violencia de Xénero, os orzamentos do 2009 contemplen a partida dedicada ao salario da liberdade como unha partida ampliable. E así pomos en marcha o Fondo Galego de Garantía de Indemnizacións previsto na Lei Integral contra a Violencia de Xénero. Trátase un recurso novidoso que fai da corresponsabilidade pública un espacio de garantía para as mulleres que sufren a violencia. Vamos a reforzar tamén a coordinación dos recursos existentes de loita contra a violencia de xénero. En ese sentido, vai a cobrar especial relevancia no ano 2009 o programa Rodela de voluntariado de acompañamento ás vítimas de violencia de xénero. As políticas cara á mocidade contan no ano 2009 cun orzamento de 14,7 millóns de euros na propia Dirección Xeral, os que hai que sumar os orzamentos da Secretaría Xeral destinados tamén á xuventude, sobre todo no que se refire ao aumento e millora da rede pública de atención á xuventude. Vamos a darlle especial atención á expansión da rede de centros Quérete. Actualmente os centros Quérete contan con 5 centros funcionando, que serán 8 ao finais desta legislatura, ca apertura dos centros de Ferrol e a Coruña no que queda de ano e o de Pontevedra a comenzos do ano 2009. Outra das nosas prioridades en materia de xuventude é continuar a habilitar canles para a mocidade galega e así que a mocidade galega poida manifestar as súas inquedanzas artísticas. Con esta finalidade creamos a Rede Galega de Locais de Ensaio, un proxecto novidoso en todo o Estado que garante o acceso libre e gratuito dos grupos de música a locais equipados e salas de grabación. O noso obxectivo é asentar unha industria musical galega na que se impliquen programadores, discográficas e demais axentes, canalizando así o enorme potencial creativo da mocidade galega. Os 30 locais que integran esta rede ao final da presente legislatura garanten a cobertura dunha boa parte das comarcas galegas, supoñendo un elemento dinamizador de gran importancia entre a mocidade local. Máis de 400 conxuntos musicais de toda Galiza están agora mesmo xa implicados en estes centros que se teñen construído no tempo récord de pouco máis de 2 anos. No tocante á campaña de verán, continuaremos a reforzar o seu carácter socioeducativo, ao promover unha formación complementaria, especialmente o conveñecemento da nosa cultura e patrimonio entre os mozos e mozas. A calidade dos contidos irá acompañada da mellora das instalacións e a eliminación de barreiras arquitectónicas. No eido da solidaridade, neste exercicio elaborouse o anteproxecto de Lei Galega de Acción Voluntaria, que se atopa nestes momentos pendente do informe do Consello Económico e Social. Antes de que remate o ano, o proxecto será aprobado polo Consello da Xunta e remitido a esta Cámara. No vindeiro ano, porase en marcha o terceiro programa de formación do voluntariado, o que se destinarán 120.000 euros e publicaremos tamén un código de boas prácticas para entidades de acción voluntaria. En definitiva, señorías, e remato, considero que se trata dunhos orzamentos apropiados para o momento no que nos atopamos actualmente. Trátase dunhos orzamentos pensados para enfrontar a crise e para protexer durante a crise os que máis protección precisan. Tiñamos que facer máis con menos e considero que fomos quen de deseñar unhas contas que nos lo van a permitir. A protección do benestar, a loita por a igualdade e a millora do autogoberno forman parte da columna vertebral da acción deste goberno e da acción específica da vicepresidencia. E estamos convencidos de que estes orzamentos que hoxe presentamos nos axudarán a cumprir cos nosos obxectivos. Moitas gracias.